podíase dicir que son lendas actualizadas ou tamén se pode dicir que son relatos que se basan en lendas e que faz un percorrido por os mitos que hai en Galicia e que teñen como nexo de unión a auga, porque a auga para os galegos, para Galicia ancestralmente é onde se comunica o mundo dos vivos co mundo dos mortos. A min o relato gústame tamén, os contos, pero máis gústame a novela. Cada relato destes podía dar para unha novela. O que pasa é que, bueno, teño tantos temas para novelar que teño que desbotar algúns, porque non me vai quedar tantos anos de vida, por moito que viva, para facer tantos libros. Eu teño, digamos, a sorte que moita xente que non leu libros e leu os meus libros e lles gusta. Iso é unha sorte. Por outra parte, pois din que teño un idioma, e o idioma literario, pois, por moi rico e moi requintado. Está a contradición por filólogos. Claro, eu comentaba onte que a xente maior non ten que ir ao dicionario, nin vai ao dicionario, sí que conoce as palabras. O problema é os normativistas e todo isto que, bueno, como todo, hai palabras que non aparecen do dicionario, pero que se usan. Dos meus libros recollen moitas palabras que non as teñen dos dicionarios, non. Pero non só as palabras, sino neste libro e noutros máis recollen topónimos que sí que se están a perder. De aquí, por exemplo, cos encoros, pois os ríos cambiaron. Hai un río por abaixo, é o mesmo río, pero que é o que pasa? Que eses pozos que había, eses cachós, esas cousas, pois xa non están. Están, pero non se ven. Claro, ao non ver, perdes ese topónimo, perdes esa palabra e perdese esa cultura. As grandes obras son obras locais. Joyce ou, por exemplo, que non sale dali dun barrio, co seu Ulises, por poñer un exemplo, ou relatos, por poñer un mundialmente conocido, non? Digamos, si son locais, poden ser universais, porque, digamos, están aí os mesmos feitos en todas as culturas, non? Me pasa que, bueno, hai xente que lle gusta escribir de Nova York sin ir nunca a Nova York, non? Eu teño un mundo literario que é o mundo de Chantada. É onde dun xeito ou doutro, os 20 e pico libros que teño, pois parten de aquí. Ainda que sea os ensaios, etcétera, pois parten deste feito, non? Dun feito que é o feito que conozco, é onde podo servirme para contar unhas historias que poden ser lidas e recoñecidas por todo o mundo, non? Intento que queden aí os nomes para que non se perdan eses nomes, porque cando queda escrito, pois estás fixando toda esa cultura e toda ese saber da xente que nos precedeu. Lendas parece mentira, pero son verdade. Digamos, contando unha ficción, estánche contando a verdade. Se che están dicindo, non, é que dice pozo, non podes bañarte, que hai unha serpe e te leva. Claro, é un pozo peligroso. Se lle dis á xente, non te bañes, porque podes estar... Non, as lendas se contan, é literatura para ser creída, non? Eu contaba onte, dicía, non, se lle dis a unha persona, non pases por debaixo da escaleira, porque te podes mancar, non,
xente non, pero se lle dis, se pasas por debaixo da escaleira, tes 7 anos de mala sorte. Bueno, estálle dando literatura, pero a xente di, pois vou pasar a ver os 7 anos de mala sorte, porque as lendas teñen esa virtualidade, por eso se fan, e por eso se perviven por séculos e séculos, ou pervivían. O problema é que agora estamos perdendo. Xa levo máis de 42 anos de exercicio do xornalismo, bueno, pois tes unha bagaxe e por outra parte, pois tes unha memoria. E eso, pois, a hora de escribir é básico, non? E claro, pois non tes que ir aos dicionarios, non tes que ir aos ordenadores, non tes que ir a nada, eso dá o oficio. Estou traballando dun que non sei se poderá salir, que creo que xa timos falado deso, que é o dos servicios secretos e do franquismo con relación a Galicia, pero a documentación como está na Fundación Francisco Franco, parte dela non me deixan acceder ela e me teñen aí empantanado, senón xa estaría acabado. E, bueno, estou con outra novela que vai ser moi grande e de moito alento tamén. Esta, digamos, estuve na pospoñendo. Bueno, podo adiantar que vai sobre a emigración. Son, ademais, 3 libros nun. Bueno, penso que agora estou preparado para acometer este traballo, porque penso que, ademais, en Galicia falta unha gran novela que retrate a emigración, non?